Seguimos en directo no Land Rover Mar Show. Son as 10:22 minutos deste luns de Entroido. Nós temos a nosa mesa montada xa de Entroido. Mirade que filloas máis bonitas, mirade que cousa máis... Mira que cousa máis linda. Unha cousa, antes de que veña o invitado de hoxe, que vades flipar co invitado, que é un tipo grande, fenómeno. Antes de eso vamos a recibir en Land Rover a Xurxo Carreño. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Vaya movida que temos montada hoxe aquí, Movida, Buah! Cheira ben, ademais. Hoxe vamos tocar teito, non? Penso que sí. Porque a mí non me contaron todo, pero o que me contaron é tope de máximo tope de gama. É das poucas veces que eu sei de que vai a sección e ti non. No, eu sei algo, Algo sabes, non algo sei todo. sabes. Sei que se basou en algo que fieche tú... Sí, Que pasou? fai 2 semanas vivín unha das mellores experiencias gastronómicas da miña vida. Estás falando en serio? En serio. Pero que tú fuche comer a sitios. Fun a comer a sitios, pero provei, e mira que provei moitos, o mellor centolo da miña vida. Buah, é moito dicir eso, O mellor centolo da miña vida. Ademais, a mans dun dos millores chefs que temos no país, que ademais aquí é galego. Son as imaxes, son esas. Sí. E hoxe valo probar. Pero que tiña de especial? Por qué? Por que era tan especial? A maneira de preparalo. A maneira de preparalo é espectacular. O sea, a maneira que teño de preparar un centolo... Cocido, non? Vaino contar el porque ten... Eu preguntelle cousas e non me dicía. Dicía, claro, isto é secreto del chef, así non o podes saber. Pero a maneira que ten de preparalo, el sentas ali, preparacho, é hipnótico. É a maneira que ten de presentar o produto. E despois... de partilo, de facer a... De partilo, como parte despois. Claro, porque... Bueno, é que quero explicar moitas cousas, pero prefiro que as explique el porque ten moitísima... Está aquí, non? Está aquí. Podo presentar? Un dos grandes, Sí, dalle, un dos grandes. A ver, isto nunca presentei a alguén na miña vida, pero vou non facer ben. Hola a todo o mundo, galegos, galegas, dende Santa Comba, dende Retiro da Costiña, con todos vostedes, Manuel Costiña. Toma! Que tal, chef? Temos mandilón. Digo, un dos solete restaurantes con 2 estrellas en Galicia, non? Sí. Hai 3, ti, Pepe Vieira e Javi Cullar de Pau, non? Sí. Son os 3 restaurantes que temos en Galicia que eso temos que estar moi felices con 2 estrellas Michelin. Como estás? Ben. Bueno, eu, que xa te conozco hai anos, quedeime un pouco loco cando contou Xurxo Carreño que realmente fora o mellor centolo que comeu na súa vida, porque a min me resulta... Non sei, porque, claro, comeu moitos centolos, tal, entón dixo, pero que ten de especial? Que pasa de especial? Os nenos en Santa Comba, de pequenos, xa xojamos cos centolos. Sí? Sí. Podemos abrilos xa? Podemos enseñalos? Sí, sí. Están aquí? Sí. A ver. Roberto, que non che contei. O reto, que claro, olvídeme do reto, carai. Vámoslo ter pero hai que un prepararnos tamén. E vamos ter que competir. Como El vai Eu facelo. pensei que iba a facer el. El vai facer Non. o centolo e nós vámoslo seguir e imos ver quen fai mellor o centolo, tío, ou eu. Temos que imitalo a el. Imitalo a el. Vai ser o teu bautismo. A ver, pode levantar ou non? Sí, levanta. A ver, cheira, todos xuntos, veña. 1, 2, 3. Guau! Xa empezamos ben. Señor, ten piedad. Pero isto é un macho, eso sí que eu sei, porque ten así... Iba che preguntar se era centolos ou centolas. No, este é macho. Es macho. Estes son todos machos. É porque o sabes. A ver, dime. Aquí. Polo abdomen. Este é alargado e a hembra é ovalado. Efectivamente, as panciñas de diante son as máis desarrolladas sempre. Cal é o máis rico, o macho ou a femia? Macho sempre. Sí.
É que oín de todo. Vai ser o teu bautismo de comer o teu primer centolo macho de máis de 3 kilos da mellor zona do mundo dos centolos, que é entre Lira, Portocubelo e Carnota, a reserva dos Miñarzos. É algo único. Isto que me están... Vame caer as lágrimas, Manuel. Este pesa muchísimo, Ese 3,5 kg, 3,2 kg, e o meu 3 kilos porque son aquí o... Ostras, non quero estropear, vale. Está quente. Bueno, está un poquinho mornor. Como o cociche? Isto pode non dicir ou non? Sí. A ver. Eu digo o que queiras saber. Non, eu quero dicir como o cociche. Porque xo dixemo, é que eu coceo dunha maneira que non mo quixo decir. Non me quixo decir, non. Non explicaches ben, pero expliquei, Non dixeches que tiñas unha técnica secreta que levabas perfeccionando moitísimo tempo. Nós levamos 25 anos estudiando a evolución do centolo no seu ciclo biológico. A vida do centolo ábrese a finales de noviembre. Finales de noviembre empeza, sí. Pero nós non empezamos a cocelos hasta o 15 de enero. E hasta a final da temporada, hasta enero, febrero, marzo. Ahora cando está mellor? Ahora. Para mí é o mellor mes de todos, con moita diferencia. Fais unha boca auga. Que é o que ocorre? Que no mes de noviembre, a finales de mes, o caparazón é tan finiño que serías capaz de rompelo con un dedo, non? Faz forza e romperíalo, non tens ningún problema. Pero que ocorre? A medida que cada semana vai pasando, como el ven da muda, vai engordando o caparazón. É aquela teoría que di tanto peso a un centolo hai que dar tantos minutos, eu pregunto en que semana nos encontramos. Porque según o peso é o que hai que cocer. Este centolo, finales de noviembre ou a finales de enero, febrero, marzo, só ten 12 minutos de variación a máis. 12 minutos máis? Mais. Cada semana un poquinho máis, un poquinho máis. Este canto che levou cocelos? Este levou 32 minutos. 32 minutos porque pesa 3 kg 200, 32 minutos. Neste caso sí, pero nesta semana. Na semana que ven un poquinho máis, un poquinho máis. Vamos co proceso. A ver, nós seguimos este. Témolo patas arriba, vale? Sí, vale. Este é a boca do centolo. Collemos a boca. Sí, collemos esta patiña, tiramos para arriba. Ten que serían as dúas patas estas. Primeiro unha, non as... Ai, que bruto eres. Osta, cheira que Mira, alimenta. este é o bocado do chef. Mete isto na boca. Chupa. Eu tamén podo. Sí, como claro. Como lo encuentras? Aí xa sabes o que tes nas mans. Veña. Vamos que... Vale, quitei as dúas estas. Sí, bien. Isto vai para aquí, o Desta tamén desperdicio? podo chupar. No, aquí. Aquí, eu non teño mierda desa. Toma, sirva aí. Vale. E agora? Collemos o cuchillo que ten a punta esta má larga, vale? Coitalo grande. Churso, ti desto sabes profesional, Fu. Metemos aquí Por diante. Na boca, empujamos Como? Aquí? Gírao, sí. No, Mete. aquí. Eu con non cortar un dedo xa. Empuja para dentro. Sin medo. Aí. Agora vamos a facerlle así un pequeno giro. Vale, sacamos o cuchillo para fora. Ti que faz? Cuidado. Nada. Estamos perdiendo. Tranquilo, respira. Mira, atende, que ahora é importante. Como só tes separado, metes o dedo gordo aquí e tiras para atrás. E faiselle así, ves? Vamos, Robert. Aí está, moi ben. Dios mío. Vale, ahora temos dúas partes. Por un lado, as patas. Estou moi nervioso, Manuel. Apoya para un lado. Mira. Apoya eso aí, fai favor. Vais a esparramar todo isto, que fago? Isto onde eu pollo aquí? Sí, pon aí de un lado. Vale. Dios. Mira, tú é espectacular, O meu que unha perna que tiña artrosis. Despois a arreglamos, non te preocupes. Vale, ahora quédanos a cuncha. Mira, Agora a que cabeza mirando para ti os ollos. Sí, Colle o cuchillo, o grande. sí. Agarras por aquí, apoyas aquí este pedeciño de madeira aquí atrás. Vale. E que esta parte apretas. Rómpelo. Rompiuche. Home. Vale. Mira. Mira, se vai moi adelantado. Robert. Mira, tiras así, salche todo, ves? Ben, vamos a apoyar isto un poquinho aquí en riba da tabla. Boca arriba ou boca abaixo? Bueno, claro, isto non ten boca arriba ou boca abaixo. Así, moi ben. Ahora, collemos a cabeza e introducimos neste colador. Dios, Quedou vacía, ves? como cheira, Sí. Me vou quedarme aquí unhas telillas, pero... Nada, pero... Bueno, eu non che teño que explicar nada, xa sabes No, todo. vacío, hai que vaciar aquí no colador. Vale. Veña, vai. Ala. Ahora quedou a concha sola, Xa temos vacía. Ben, Vale. ahora que facemos é collemos este pedaciño da cabeza e cos dedos vamos xogando ca carne e vámola botar dentro.
O que este blandiño, O vale? plástico non lle botamos, non? Efectivamente, nin os osiños que ten. Vamos traballando pouco a pouco. Mira que ben se pela. Eu pelei no todo de golpe. Está ben así. Hombre, fantástico. Vale, o que este blandiño vai aquí na cabeza, non? Sí. Vale. Eu métolle todo. Ao final de todo dicimos a técnica deste ano, vale? Hai Vale. cousas que non sei se teño que botar. A ver, No. isto que é así tal, Eso tamén. sí, eso Aquí é todo hai que carne. ter cuidado cos osos aquí, Sí, Vale, só tes. listo. Bien. Ahora a cabeza pómola a un lado. Vale, Repasamos un pouquiño a tabla, que hai que traballar limpios, sí. Limpia la mesa. Toma. Ai, vale, vale. Sí que teño todo feito aquí, un Cristo. A ver. Ole. Eu non me pararía moito no de limpar tampouco, Quer dizer, hai que limpar, pero non... Bueno, Vale. despois Carlos Arguiñano... Ahora volveron que as tablas de madeira. Canto estaban prohibida a tabla de madeira, que dis que había gérmenes. Siguen prohibidas. Mira, Ah, vale, nada. Pues collemos o abdomen, Sí, levantámoslo un pouquiño, ves? sí. E rompémolo. O abdomen. Sí. A mí non me rompes. Mira, Sí, mira, que se mira, mira. rompe, mira. Hai que tirarlle. Ah, hai que levantarlle daqui Sí. da paleta da... Ole. Ah, e esta cousa que colga que é? Nada, iso é para tirar. Ah, vale. Tira para aquí. Que máis? Ahora, collemos isto. Estos de arriba cómense, non? No, espera. Ahora, colles a cuchara, metes aquí e vala limpiando para dentro. Toda esa carne que ten aí dentro, recuperámola para dentro. Oh, merda. Como vas? Bueno, Isto tamén ten que ir para dentro, a todo. Sí. A túa é espectacular, Por iso é mellor ir comelos ao restaurante que facelo na casa. claro. Bueno, Dancho, Verdad? Xa ben feito. Xa. Me parecía a mí. Vale, Isto tamén. está limpísimo isto ahora, Vale, ahora apoyas isto en riba da tabla. Estos son as branquias do centolo. Si están así blanquiñas e as tocas están así como cheiñas, Isto non se come, non? non se come. Eu papo todo, O que se indica é que os centolos botaron pouco tempo metida nas piscinas, nos acuarios. Cando están moi delgadiñas Como e acuarios. teñen colores máis grisáceos, denota que poderon pasar varios días metidos nun acuario e elas comen de si mismas, non? Pero estos podense crear en piscifactoría? No, pero... Ah. pero Isto co traballo que dá, isto tes que cobrar o mínimo un destes grandes a 15 ou 20 euros, Sí. Por lo No. menos. No, tra. E despois din que teño fama de caro. Xa non digo máis, pero 15 ou 20 euros... Mira, limpiamos por un lado, limpiamos polo outro. Isto é para dentro tamén, vale? Isto tamén? Sí. Vale, que máis? E agora collemos o cuchillo e vámoslo a fender ao mitad. Fender. Xa está, a mitad. Venga, mitad para un lado e mitad para outra. Nervios. Sí. E agora? Dios mío. Eu non me pararía ni nas patas. Si, aquí todo ten a súa importancia. Vale. A min Mira, as patas tampouco me gustaban ata que o probei con ele. Sí, mira, cuchillo, punta para baixo. Sí. No, as da izquierda, empezamos cas da izquierda. No, Cale a izquierda, a túa a miña. esta. A tua izquierda é aquela. aquí. Ti eres diestro esto, Empezo a a ver. Ah, vale, sí, sí. Punta ¿Y qué? para baixo. Sí. Levantas a pata e cortas pata e corpo. Ah, pata e corpo. Vale. Ahora pómolo así a un lado e collemos a seguinte. Pata e corpo. Sí. Mira, nestes procesos vamos a carne que nos vai soltando. Que? A carne que nos vai soltando témola que ir recuperando para a cabeza. Non me faz caso. Como que- soltando? A mí non me solta nada. Como non te solta nada? Mira. Mira, este pedaciño que vai caer, recuperarlo para ali. Vale, a carne para o caparazón, Sí. vale. Veña, vamos. Vale, Dun lado máis do outro. vale. Vale, ti vas moi rápido, No, me mete prisa el, non sei. Pero eu pensei que isto se deixaba así para chupar ahora aquí. Espera, todo vai ter a súa ciencia. Eu xa non digo nada. Ti vámolo, escúitame, ti máis eu vámolo facer ben, Vale. porque Pero espera. Esta carne do principio das patas vai ir tamén para aí, para o un caparazón. pouquiño sí, Vale. un pouquiño sí, si vemos que lle fai falta hai que porlla. Ai, que ansiedade. Hostia, que faz? Estás presentando? Eu sí. Ostras, ia usar este plato, joder, para eso. Bote para aquí, veña.
No, boto neste. Vale, traslo. Hai que botarlle tamén un poquinho de carne, non desta? Sí. Vale. Como va, Roberto? Eu agora estou moi nervioso, Tú nervioso. Quería traerche a Carlos Arguiñano, que é amigo. Ahora, que sepa que todo isto que estamos preparando aquí é para o noso público de plató, Mira, importante. Uy. Da máis pequena a máis grande. Colle a máis pequena, gíralo un pouquiño e pola así. Veña, a seguinte. Isto ten articulación, No, que eu vou ganar na presentación a Xurxo. Non sei nin como poñer as cousas, a ver. Mira. A pata tamén esta. Grande. Toma. A esa pata, agora ao final faremos algo especial. Algo especial, gústame. Ai, non sei como cortar isto. Que Robert, estás concentrado, Isto vai así agora, sí, do outro lado. Sí. Pero acórdate, un plato te lo que tes. E tes que ir adaptando as patas Estou sudando, ao seu... No, despois tes que valorar tú, Manuel, cal queda mellor, pero de verdade, o meu ou de Xurxo. Mira. Toma, vai limpiando un pouco que me estou pondo moi nervioso. Vale, tes razón. Tes razón. Mira. Por un lado estás metendo prisa, e por outro lado... No. Me estás ensuciando todo, coño. No. Mira. Mira que ben vas, Urso. Como se nota que estuvo en casa. Bien. Que nos queda? Ahora comer. Dos partes moi importantes. Mira. Ahora temos aquí a cuncha, non? Hai xente que lle botaba albariño, tiño visto eso, As cousas teñen que ser máis sencillas. Hai xente que lle botaba pan ou albariño. Eu boto de albariño. Sí. A min gusta me dar un toquinho de Tú eres dorense, te Ah, home. E ti como comes o centolo, quente ou frío? Os mariscos todos deben ser tomados A ver que vas dicir, non quentes, senón mornos. Templados. Pero, sin embargo, nas rías baixas non teñen marisco frío. Non de nevera, eso é estropealo. Nin huele nin sabe. Sí. Mira, os centolos teñen unha pata que non somos capaces de sacar a carne nin por diante nin por atrás, que é esta de aquí. Por aquí non seríamos capaces e por aquí tampouco, porque está cerrada a súa articulación. Espera, déxame ver, que iso interésame moito. A ver. A ver, que este é máis difícil, a grande, Sí. a ver. Mira. Ti aguantas por aí. Sí. Colle este cuchillo. Este. Sí. E ahora, Este é o de serra, do pan. Sí, do pan, sí. Vas coller, e nesta altura, suaveciño. Vai facendo un corte moi suave. Non teñes prisa. Te aguanto aí, Xurxo. No. No, un poquito máis. Un poquito máis. Non teñes prisa, hombre. Dalle ahora. Que está duro, joder. Dalle ahora a dereita. Déxame esta mano. Estou colorado. Ai. Bueno. Paseime. Cando un centolo está ben cocido, a carne sempre se despega das patas. Pa que o metiche dentro outra vez? Porque quero presentala bonita, despois a chudo a probar. Pero bonito que dá igual comendo yo de dentro, Pois veña. Dalle. Vaya. Hola, ¿qué tal? Eu algo non fixen ben. Emocionados. Sí, Queres probar? pero sí. Mira unha cousa, Tú Robert. bicharon unha vez esta movida. Tú sabías esto? Isto está justo. Mira. Aguántame esta peza aí. Eh? Mira, aguántame aí esta peza. Mira. Mira esta movida. Vou por aquí, ven. Jefe. Chef, aquí. Mira. Aquí. Sí. Pero suaveciño, aquí Vale, non hai vale. que facer fuerza. Tú mira, con un cuchillo de serra. Despaciño. Faz de aquí. 2 milímetros. Ahora, gira para a dereita. Gira para a dereita. Non para a izquierda, para a dereita. Xa vou. Joder, que ben íbamos, Mira. Estás preparada? Sí. Bueno.
Buah. Isto eu nunca o vira esta movida, Sí. Porque normalmente eu que facía intentar romper esta. Nada. Pero por Mira, aquí non colla Con un carne. martelo. O importante dos centolos é que si lle sabes un pouquiño de anatomía e os coces ben, non fai falta rompelos para comelos, para poder disfrutar. Mirade, unha das partes máis importantes ahora Perdona, Eva, que ahora querías algo. na preparación do Viña a centolo. facer unha pregunta solo. Dime. Cal? Non, viña a preguntar a Roberto se non lle falta nada. Ahora hai que preparar isto, non? Sí, Ostras, vaya movidón. mira, collemos a carne da cabeza que ya secamos, Sí, e pa aquí. guindámosla aquí dentro, e se tuviéramos ahora un tenedor... E o caldo non lle boto? No, E que cañotas. isto se oxida e dá toques metálicos. Cañotas, conta unha cousa. A ti non che falta nada. Estás falando contigo ou comigo? Estou falando aquí con Pilar. Pilar, a ti non che falta nada. Dijo, porque quedan 4 minutos de programa. Vamos, Carlos. Que pasa? Hostia, o invitado. Claro, no sé. Falta comelo. Buah. Pero a ti Riquísimo. pareceche normal que o teu equipo me mande entrar aquí para decirche, Roberto, falta o invitado. Me cago en... A mí dame igual, que canlle paja eres ti, pero... E ahora que facemos? Oh, Canto queda de programa? Hostia, 3 minutos. 3 minutos. E non me avisades. Mandaron a min. Mira. Así. Está aí. Sí. Home, Aquí leva o aí ali. media hora. Vai mirar ali. A ver, quen gañou tamén? Igual está cabreado, Oye, isto é increíble, mira, Bien. Vamos ahora a facer a prueba importante. Que prueba se estaba invitado aí que faltan 2 minutos, Que Manolo? mira. Pues dille que pase. Está aí. Canto nos queda a nós? Vou aproveitar da de Surso que é a mellor de toda a noite. Home, Sí. non. Que che falta? Mira, cantos sabores ten un centolo para ti, Roberto? Para min hai 2 moi claros. Cando pagas tú e cando paga outro. Vale, perfecto. Pois un centolo ten 3 sabores e 6 jugosidades distintas. A pata é un sabor e dentro da pata temos 3 jugosidades. Primeira falange, segunda falange e terceira falange. O corpo é outro sabor, é outra jugosidade. Este está moi feita, moi ben Está feita. mellor a miña, pero bueno. No. Cando ten razón, non lle podo quitar. Mira. E ese é o cuarto sabor. 1, 2, 3, Quinto, 4. quinto. 3, 4, 5. Bueno. Primeira falange, segunda falange, terceira falange, corpo... Primer sabor, segundo sabor, tercer sabor. Primeira jugosidade, segunda, tercera, cuarta, quinta. Dame a tua pata. Si sexta. Que te che dé a miña pata. E a sexta que ten Eva, que acabo... Ah, non, esa. Para min, a maneira perfecta Este é un plato de centolo, de comer un centolo sería empezar pola uña, seguimos, tal, cual, e fin. Mira que maravilla, aplauso grande para Manuel Cosquilla. Bravo. Vaya nivel. Un minuto. Espera un segundo. Queda 1 minuto. Pois de comer. É que ahora dame unha vergonza mirarlle para a cara ao invitado. Está aí. E nunca tal cousa nos pasara na vida. Boa pinta, Que veña mañá.